Ai. Boas noites. Moi boas, que tal? Moi ben, aquí esperando, levo 5 minutos sufrindo cuns nervios. Sí, no? Bueno, pero ti xa estiveras en Twitch, non? No, fixera algo similar con Fran da Lobeira Today, pero non era por Twitch, era un directo na súa canle de YouTube. Era por YouTube, sí, sí, que a min sóname que estiveras na canle de Fran, que foi, cando fixo maratón, pode ser? Sí, sí, foi aí. Sí, sí, sí. E, bueno, entón, é a primeira vez en Twitch, vai ser o formato o mesmo que en YouTube, e nada, benvido e agradecidísimo que esteas por aquí. No, agradecido, eu que me fai unha ilusión. No, ademais, eu tiña ganas xa de hai tempo de facer o directo, porque, bueno, eu xa te comentaba antes, son moi, gustanme moito ver canles así, pois, de YouTube, bueno, que mostran sitios para visitar, para coñecer, incluso de sitios que igual probablemente non vai estar nunca, pero gustan bebelos moito. E claro, botaba menos, bueno, pois que houvese moito máis contido nese sentido en galego. E, sí, bueno, vale. está a túa canle, está de Toxío, logo temos aquí un home en Pontevedra, un colega, Foni, que percorreu, fixo un percorrido. Caballé con el. Sí. Caballé con el en Redondela. Eu coñezo tamén de hai anos, bueno, saiu xusto agora unha reportaxe del, pero bueno, el publica máis por Facebook, non por YouTube, pero sí que me apetecía, porque bueno, é un contido que vai a máis e que eu creo que ten que ir a máis tamén en galego, non? É que houve un boom dos youtubers e influencers de viaxes, é claro, a xente, quando fai estas cousas, quere chegar ao maior público posible, entón xa nin se plantexan facelo en galego. Eu non me plantexo facelo claro. En castelán, porque entón estaría actuando, non estaría sendo claro. Entón. Pero sí, sí que a verdade que calego, de momento. Sí. Eu sí que animo a xente que o faga, porque ademais, como hai tanto en castelán e tampouco en galego, xa un pouco que fagas distinto, vai a destacar un pouco máis e vai a chamar a atención e seguramente vai a traer a xente. Pero bueno, eu creo que é moi interesante, porque ademais hai... Bueno, a día de hoxe eu creo que xa... Todo o mundo busca, bueno, a hora de coñecer un sitio por internet, entón está sí. Moi ben, nunca sacanles como a túa. Que eu tiro un pouco pedras contra o meu tellado, pero eu intento nunca ver, polo menos imaxes, igual eu algún blog, pero imaxes, vídeos do sitio que vou, intento non nas ver para non me crear xa eu aí un preconcepto do lugar sí. E que me sorprendo o máis posible. Porque a veces vamos a un sitio que estamos fartos de ver tanto por fotos, que claro, chegas ali e non te sorprende, ou como moito sorpréndete para mal, porque as fotos suelen para estar mal. Tan retocadas que chegas e dices, ostras, isto non é o que eu me esperaba, claro, porque xa viches 40.000 cousas antes de... Entonces eu recomendo, home, sí, ver como un da voltas, como un entrenamento, pero sí que cando vamos a un sitio intentar non saturarnos de información antes de ir. Claro, sí, sí. De feito, bueno, que comentabas ti, bueno, vou a deixar por aquí no chat a súa canle para que vos suscribades. Tamén, bueno, a xente que nos vades estar escoitando fora deste directo, vou no deixar na descripción do YouTube e da canle de iVoox tamén. Bueno, un pouco que comentas ti, non? Porque logo hai moitos sitios que ves en foto e dis que pasada, pero claro, non son fotos reais, porque logo cando chegas ali é totalmente distinta. Eu lembro-me de iso que houbera varios artigos no seu momento que mostraban o contraste, que era en Exipto, coas pirámides, como te mostraban a foto e logo se vías o que había a un lado delas, era radicalmente distinto, non? Sí, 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 que se ve a cidade toda por detrás. Sí, pois é un dos lugares que marcha má atención, ou sobre todo cando hai cores metidas por medio. Eu que sei, o mítica montaña de cores, o mítico lago de tal, que lle meten saturación aí a top e despois tú chegas ao lugar e dices, ostra, pero non ten nada que ver co que eu tiro. Claro. Claro, é como este anublado, entón xa é radicalmente distinto, non? Sí. Pois... Nada, vamos a falar un poquinho de todo, aí tamén dos sitios que visitaches ti, que hoxe comentaba unha persoa, de vou no ver porque podo sacar ideas para futuras viaxes, e eu xa dicía, bueno, vas a sacar moitas ideas, pero tamén vas ver sitios que visitou que a lo menos vas pensar un par de veces antes de ir ou non, porque as túas viaxes son, digamos que non é sempre o circuito habitual, os sitios que vai todo o mundo, sempre vas un pouco fora diso, non?
Cada vez máis, normal, claro. Entón, eu quería preguntarse, antes de nada, para que non te coñeza, dicía aquí, bueno, que te sacanle de co mundo a voltas, pero quería preguntarte, quen és, de onde és, bueno, eso, que te dedicas ou un pouco, bueno, unha presentación. Pois mira, eu chámome Cristian e eu son dunha aldeiña do concello de Maside, que para que non a sitúe no mapa está moi preto de Carballiño, que Carballiño seguramente todos o coñecedes. E aí me criei, maiormente cos meus avós, que non tiñan ningún interés en viaxar, nin máis alá de por traballo. E, bueno, eu estudiei. Igual aí foi cando empecé a viaxar, en un viaxe entre universidade e universidade, empecé a estudiar arquitectura e despois paseime a maxisterio e hoxe por hoxe son mestre, aínda que estou coa miña segunda excedencia, pero son mestre de profesión. Comentaba a Canle, volvo a insistir a xente, te dera no chat para suscribirse. Quería preguntarte eso, un pouco pois como comezou o teu interese por, bueno, pois por viaxar, non? Pois, a ver, eu na casa nunca o vin. Ninguén da miña familia viaxa, eu que sei, de neno salín dúas ou tres veces con meus pais e por aquí por Galicia. Non, o seu tempo libre dedicábano a traballar na casa, porque tiñamos animais, tiñamos leiras que atender e non viaxábamos. Pero ahora se me paro a pensar, sí que é verdade que tiñas un interés moi grande en explorar, pois polo monte que tiñamos arredor da aldea, desde moi pequeniño, a mí me encantaba ir sempre un pouquiño máis alá para ver que había un pouco máis alá. E tiña a idea recurrente desde moi pequeno, de que guai sería perderse no monte e ter que pasar a noite no monte. É dicir, aí xa de neno había algo dentro, só que, bueno, eu daquela non o definía como explorador, nin viaxeiro, nin nada diso. E según me fun facendo maior, eu sempre tuve ganas de viaxar, pero non tiña con quen. Claro, eu non me planteaba viaxar solo nin de broma. E hasta os 23, 24 anos, eu non salín de España. 23, non salín de España e foi a Portugal. Bueno, fora algunha vez cos meus pais, pero eu solo, con amigos, fun ao Porto. De feito, lembro-me dunha escola de idiomas, a mítica lección de viaxes. Todo mundo contaba ali as súas viaxes. E eu dicía, ostras, eu que vou a contar, que eu nunca fui a ningún sitio. E eso foi ao Porto, a primeira viaxe que fixen, xa de maior. E bueno, non sei, eu tiña algo aí dentro, pero non lle din salida hasta moi tarde. Que haberá quen che diga que ao final ir aí a Porto, eso non é sair ao estranxeiro, é como ir a casa, xa que temos aí al lado, eso non conta. Eu a verdade que ainda pensaba outro día, estaba vendo unhas carpetas e fotos, e claro, fun nos últimos 3 anos, fun máis de 30 veces a Portugal. De feito, este ano estou aí intentando rematar o ano para cumplir, creo que eran 15, porque, bueno, quedame moi preto á fronteira, non? E xa non, eu xa non o considero ir ao estranxeiro. E haberá quen diga, bueno, eso non conto estranxeiro. De feito, vouche preguntar, como non vou contar Portugal como estranxeiro, cal foi o seguinte sitio que fuches, que xa dixetes, bueno, vou ir fora e vou empezar xa a coñecer outros sitios. Pois foi visitar a unha amiga de Erasmus que estaba en Italia, en Perugia se chama a rexión, e nada, foi en unha Semana Santa, 3 ou 4 días visitar a... Non, igual fomos 5 ou 6 días visitar a amiga esta. Nesto xa había 2 anos que eu fora a Portugal. E despois ainda tardei uns cuantos anos en facer a seguinte viaxe, que foi, aí sí que xa non me lembro, a Marrocos, creo. Así a primeira viaxe de verdade na que eu me sentín que estaba coñecendo algo diferente de verdade foi a Marrocos, con 24 anos. Porque ademais, eu non sei se no teu caso, pero eu no meu, e polo menos se xente que coñece, como que cando empezas a sair fora, bueno, pois vas a eso, que decías ti, Portugal, vas a Italia, vas a Francia, pero cando foi o momento que ti xa empezaches, claro, porque logo vamos ver, o fuches o Iraque, fuches a Arxentina, o Kurdistán, quer dicir, non son sitios coñecidos para ir o turista, non? Entón, cando foi o momento que dixetes, bueno, eu vou ir deixando un pouco este circuito máis habitual e vou buscar sitios alternativos.
Mira, eu estuve unha vez que empecé a traballar, que xa tiña un pouco máis de diñeiro e me podía permitir pois facer viaxes ao mellor un pouco máis lonxe, que se necesita máis diñeiro, empecé a viaxar cuns amigos, tamén mestres, que tiñamos unhas vacacións moi largas, como sabe todo o mundo. Empezamos a viaxar un pouquiño máis lonxe, pero eran viaxes como que seguíamos o circuito que sigue todo o mundo, é dicir, estuve en Xapón, pero estuve nas tres cidades que vai todo o mundo. Estuve en China nos dous sitios que vai todo o mundo, estuve en Rusia nos dous sitios que vai todo o mundo, pero a primeira vez que viaxei de verdade foi aos 30 anos, que foi o primeiro viaxe que fixen solo, gracias a unha amiga que volvía de viaxar ela sola tamén por primeira vez e chegou aquí como maravillada e me comeu a cabeza. E tes que irte solo, e tes que ir solo, e tes que probar a irte solo. E dixen, bueno, pois veña, fajo os 30 anos, pasárame aí unha cousa desagradable, vou a romper esta barreira que teño de necesitar sempre a alguén, non? Para poder viaxar. E viaxei solo e pasei no fatal antes de ir. Eu estaba temblando de medo. De feito, unha cousa que eu pensaba recurrentemente era, veña, a ver se si me pasa algo, fago un esguince ou caio e máncome nun brazo e así non teño que ir, pero non son eu quen por medo non vai. É como algo, unha circunstancia que... E bueno, non me pasou nada e tuven que ir. Eu iba, pero asustado de verdade. E foi espectacular, foi maravilloso, paseino de maravilla. E sobre todo rompín esa barreira de ter que necesitar a alguén para facer calquera cousa, porque despois rompín moitas barreiras aquí tamén. Empecé a ir ao cine eu solo, empecé a ir tomar algo por aí eu solo, aínda non fai moito fume un festival eu solo, é dicir, ese primeiro viaxe solo fíxome romper un montón de barreiras aquí para facer moitas cousas para as que normalmente necesitamos a alguén. E iso faite sentir despois como moi poderoso, porque dis, bueno, pois quero facer isto. Vou, que non ven nadie. Perfecto, vou eu solo. E foi iso, aos 30 anos, nunha viaxe a Arxentina. Un mes. Claro, porque ademais eso que comentas ti é algo que sempre me pasa, non? Bueno, cando vamos a un sitio, pois bueno, eso, a Portugal ou no seu momento cando fun a Cuba, bueno, que co idioma non hai problema, non? Pero logo cando vas a outro sitio nos que tens que comunicar pois, en inglés, francés ou tal, claro, eu como non teño dominio, como sempre vou acompañado, sempre non me preocupo e digo, bueno, xa a persoa que ven comigo, quen fai todo, quen fala todo, se teño que preguntar algo, digo ya ela que o diga. E claro, hai veces que digo, mi madriña, se tivera que irme eu solo, eso, pois a Francia, colapsaría, non? E claro, igual sí que, ás veces, digo, pois igual é necesario facelo unha vez para rachar todos eses... Non, porque estamos como moi acostumados a... Claro, que se un día vas tomar algo solo, pois que é raro ou que che van ver mal ou que te como que ter que facer todo acompañado, non? E quizás hai que facelo, non? Como dis ti, para rachar tamén Sí, esa mentalidade. sobre todo eso, o ben que te fai sentir, porque de repente unha morea de cousas que queres facer e esa limitación te impide, se abren ante ti e no teu día a día, que é o importante, porque ao final viaxar solo está moi ben, pero é algo que facemos de forma moi puntual, pero que eso despois che abra, que tú no teu día a día poides facer un montón de cousas só que hasta ahora non eras quen, eso é o realmente importante. Claro. E xa, a respecto, bueno, pois a canle, como xurdeu a idea de crear esa canle de YouTube ou esa conta de Instagram chamada Co Mundo a Voltas? Pois mira, eu sempre, un hobby que tuven sempre foi o de editar vídeos. De feito, eu era o mítico que os sábados pola noite gravaba e despois polos cumpleanos facía o mítico vídeo gracioso sacando as vergonzas de todo o mundo. Sempre me gustou editar. E fai 3 ou 4 anos, non me acordo, a mesma amiga que me animou a viaxar solo faloume de youtubeiras. Díxome, mira, que resulta que hai un concurso para vídeos en galego, tes que presentar, tes que presentar, tes que presentar. E ese ano non me deu tempo. Pero o ano seguinte, dixen, veña, vou non facer, e vou non facer o máis profesional que poida. E a parte de presentarme a youtubeiras, que eu estaba convencidísimo que iba a ganar, quedanme eses vídeos para min. E así empezou, gracias a youtubeiras. Que, por certo, está o remata nos próximos días como se chama, o prazo para presentar canles, así que quen Este fin teña de semana. canles que se anime a presentar.
E claro, eu vendo un pouco, pois, antes entrar nos distintos sitios que visitaches, non? Sí que te quería preguntarte, agora, porque aparte están moi ben grabados, tes imaxes aéreas, quer dicir, vas, que material levas contigo, non? Porque levas un dron incluso tamén. Sí, eu viaxei, bueno, hasta fai un cuestión de un ano que tuve un percance coa furgoneta e perdín todo, todo. Pois eu viaxaba con unha GoPro, con un dron e merqueime un teléfono bo para poder, para non ter que mercar unha cámara. Eran as tres cousas que levaba, se non me equivoco. Sí. Eso xunto coas súas baterías, os seus cargadores, as placas solar por se non te enchufe, unha mochila era solo Sí. para todos esos cachivaches. E xa, bueno, vamos a entrar un pouquiño nos algúns dos moitos sitios que visitaches, non? E eu teño interese, bueno, por comezar, porque ademais nos en Orgullo Galego seguimos moitísima xente da Arxentina, mesmo outro día en algunha das Certo. publicacións comentaba xente da Arxentina, non? Entón, eu quería preguntarte eso, que foi un dos lugares que visitaches, e moitos dos que visitaches, pois foi a Arxentina. Entón, quería preguntarte un pouco, pois, como foi esa experiencia, bueno, que itinerario seguiches, non? E, sobre todo, un pouco que che pareceu, porque eu, poucos vídeos que vin, claro, de aquí estamos acostumados a ver, pois, eso, Buenos Aires, tal, pero ti, sobre todo, fuches moito que a natureza, non? Entón, quería, pois, eso, preguntarte un pouco como foi a experiencia e que sitios visitaches. Sí, pois mira, eu fixen dúas viaxes diferentes a Arxentina que foron moi diferentes, tanto na forma na que viaxei como os sitios os que fun. Na primeira viaxe, fun alrededor dun mes e visitei bueno, a capital, porque normalmente o país entrase pola capital, visitei o norte, ten dous nortes, ten o noroeste, que é bastante desértico, bastante seco, e ten o noreste, que é selva, que é onde están as fervenzas de Iguazú. Máis ou menos eso foi un mes. É verdad que non son destinos, Iguazú sí, pero o noroeste non é un destino demasiado coñecido, polo menos acá, eu non o coñecía antes de ir. Se che gusta a montaña, vamos, flipante, barato, móveste en transporte público sen problema ningún. Podes ver a parte indíxena que non ves noutros lados, porque está moi preto de Bolivia e os rasgos da xente xa son moi parecidos, as costumbres empezan a ser tamén un pouco máis parecidas. Entonces eu, así nunha primeira viaxe, se te queres salir así un pouco de todo o coñecido da Arxentina, eu iríamos ao noroeste, porque teno todo, ten unhas paisaxes de verdad que son increíbles, sobre todo montañas de cores. E aí, eu sí que non retoco nada, as fotos nin os vídeos, están aí para ver. Alucinantes, parecen retocadas. E despois está o noreste, que é a selva, que tamén, bueno, claro, Iguazú, por moito que sexa que te atopes hordas e hordas de turistas, é un lugar que é increíble, increíble, e que tamén recomendo, por moito que a mí non me guste o turismo de masas. E na segunda viaxe que fixen, xa eu tiña outro chip, e aí fixen en bicicleta, e fun ao sur, e cheguei máis ou menos ata a mitad do país, ata un lugar que se chama San Martín de los Andes, que en Arxentina é moi turístico, aquí non é tan coñecido. Son uns 2000 e pico quilómetros, máis ou menos. E aí dedicámoslle 3 meses a facer ese percorrido en bici. Foi a viaxe na que eu máis feliz estiven de toda a miña vida. Se o recomendo facer en bici, date conta que aí entre vila e vila tes días e días e días de pedalear no medio da nada, absoluto. E O como vento facías sopra. eso? Para dormir ou se pinchabas Non, é que pinchamos. Pois mira, para dormir, durmes na cuneta. Básicamente, durmes na cuneta, montas a tenda de campaña e dormes na cuneta ou, se fai moito, moito, moito vento como nos pasou, algunha vez nos metimos nestes tubos que hai por debaixo da carretera para cruzar a auga, cando Sí. chove moito. Pois varias veces tuvemos que dormir aí porque non había opción de montar unha tenda nin montar nada. Entón, claro, hai unha persona que non este acostumbrada a este tipo de viaxes vai sufrir moitísimo. Pero sí Claro. que é verdad que o transporte público é bastante eficiente e barato, e as paisaxes do sur
a nivel montañas tamén son espectaculares, espectaculares, espectaculares. E a alguén que lle guste as rutas de sendeirismo, eu recomendolle moito o sur. No verán, que é o noso inverno, acordarse. Claro. Porque claro, moita xente viaxa a Arxentina no noso verán e vai ao sur e non se dá conta que aquilo está moi ao sur e que igual estás a menos 15 graus. Entonces, ir no verán eu non o recomendo, no noso verán non o recomendaría moito. Claro. Claro. E sí que unha recomendación para alguén que vai a Arxentina, isto é super importante, máis alá das paisaxes, é a súa situación económica, é horrible, é malísima. Conseguir diñeiro en efectivo é un pesadelo horrible. Entonces é importante ir con diñeiro en efectivo de aquí, porque hai un mercado paralelo de divisas no que se move a xente dali. Entonces, claro, se vas como turista e tú usas a tarxeta, vas a pagar en un cambio oficial que realmente non usa ninguén. Entonces, se vas con euros ou dólares, incluso mellor, vaiche facilitar moito a vida, porque os caixeiros colapsanse, moitos non dan diñeiro, o cambio é horrible, as tasas son abusivas. Entonces, nós hasta que aprendimos como movernos dentro desa xungla de paralela, gastamos moito diñeiro demais. Eu é un sitio dos que teño moitas ganas ir a Arxentina, xa só a parte de Buenos Aires e coñecer todo a pegada galega que hai ali. Claro, eu que son fanático de facer roteiros, non, de ir á montaña, xa me estás convencendo con eso, non? Porque ademais un pouco como é a nivel pois gastronomía, a nivel de seguridade, un poquiño todo iso, como é? Porque entendo que claro, a nivel de turista europeo, xa o que fora de Buenos Aires moverse ese sitio saberá moi, moi pouco, non? Mira, a nivel seguridade é verdade que está empeorando moito, porque ao final cando hai un problema económico tan grande como está vendo ali, pois, bueno, afecta a todo. Está afectando claro, tamén moito a seguridade. Pero o turista eu penso que iso non vai haber, porque en Buenos Aires basta mover polo centro. Sí que pode pasar que te estafen, porque eles son moi pillos. É que te envolvan e te estafen, pero que te rouben con violencia, que te rouben con violencia, eu non o vi ni non escoitei de ninguén. No sur, unha vez que te vas ao sur, é moi tranquilo, e unha vez que te vas ao norte, é moi tranquilo. O problema é a capital, a nivel de seguridade. Que máis me preguntabas que xa se me olvidou? Bueno, agora tamén o esquecín eu. Sí, falaba un pouco pois sobre seguridade tamén, gastronomía, é verdade? A gastronomía. A primeira vez que fun, eu era vegetariano. E pasei non moi mal, porque eles comen moita carne, asado. A min resultoume un pouco monótono. A ver, claro, eu que sei, Arxentina é un país moi grande, é moi difícil generalizar, pero resultoume un pouco monótono. E de segundas, como estaba casi sempre no medio da nada, tirábamos de supermercado. Entonces non é que desfrutara moito da súa gastronomía. Pero claro, son moi carnívoros, sí que é verdade. E teñen tamén moitos platos que me recordaban a Italia, moito queixo, moita pasta, sí, porque ao final hai moito descendente de sí, italiano. De italiano. Bueno, para min o seu asado é o noso churrasco de toda a vida. Iba a dicir, é o mismo, é o mismo. Hai quen di tamén que foron os galegos, non? Que levaron o churrasco para lá, entón, quen sabe. Pois seguramente, segurísimamente. E logo para eses sitios que diste, bueno, noroeste, noreste, etc., falas ti que hai un transporte moi bo, non, de comunicación, se aí cabe tan facelo, pois, en avión, en tren, autobús... Aí depende do tempo, porque as distancias son moi, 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 moi grandes. Eu recordo claro, o primeiro bus que collín, non me acordo se foran 30 horas de bus claro, para facer claro, un tramo de non me acordo ora canto. Entón, claro, en avión esas 30 horas igual che son dúas. Entonces se vas pillado de tempo unha semana, 10 días, eu moveríame en avión, porque sí que é verdade que non é excesivamente caro moverse claro, ali en avión. Ahora, se vas con tempo, pois eu son moi fan de moverse en transporte por carretera. Por carretera. Sí. Porque senón, de repente, tú vas do punto A ao punto B, pero claro, perdicheste todo eso que hai entre o punto A e o punto B, que tamén di moito dun lugar. Sí. E como é ali, como notaches ti, non? A pegada galega en Arxentina, como a hora de viaxar as dúas veces?
a xente dicíache algo, bueno, aparte de verte tamén sitios, non? Quero dicir, está tan presente como se di. Sí, de feito, tú unha vez que falas e dis que, bueno, xa todos os españoles son todos os españoles, para eles somos gallegos. Así claro, que eso xa claro. Di moito. Pero cando falas ca xente, todo o mundo che saca un avó, un tatarabó, un tío galego. Claro. A maior parte da xente che sacan alguén daqui. Entonces, sí, a pegada foi enorme, enorme. De feito, está habendo un éxodo moi grande ahora de pola súa situación de argentinos para Italia e para España, e moitos veñen para Galicia. Sí, sí, que ainda foi outro día, non? Que, bueno, seguenos moitísima xente de Argentina, e cando digo moita, que é o segundo país o mundo que máis seguidores nos aporta. Eu teño entre Facebook e Instagram, teño calculado, pois, en torno a case 20.000 persoas que nos seguen de Argentina, que moito vai medrando, non? E sempre falan deso, que ali, pois, en todos os lados, o nome dun negocio, que é un lugar daqui, ou unha rúa, ou unos museos, incluso comentaban, non? Lera eu que falaban que en torno ao 40% dos argentinos teñen ascendencia galega, non? Non sei se é verdade, pero claro, unha barbaridade, se iso é así. Falaban como que galegos e italianos, e logo de italianos unha región moi concreta, non? Que era a gran maioría, non? Entón, claro, eso ten que estar presente. Non sei se en Buenos Aires tiveches oportunidade pois, de coñecer tamén a pegada galega que hai ali. Sí. De feito, en Buenos Aires eu fun a... Como é? A Casa de Galicia... Non me salora o nombre. Como é? Ai, Dios mío. Qual é? O Centro Galego. O Centro Galego de Buenos Aires. Que hoxe eu iba emocionadísimo da miña etapa da ESO e bacharelato. E chego ali e resulta que é un hospital e non me deixaron entrar. Claro. Estuve enxormicando un cacho na porta e deixaron así entrar un pouquiño, pero non puden entrar, porque hoxe é un hospital. Atopeime cunha estatua de Castelao paseando pola rúa tamén. Bueno, sí que é verdad que ves pequenas cousas. E sobre todo na xente que o ten presente, che di como ainda de pequeno, falaban en galego, os meus avós de vez en cando. Sí que é unha pegada importante, deixou unha pegada importante a emigración. E se quería que nos contaras, que me decías onte, non, que tiveches aí unha experiencia con uns arxentinos que agora están aquí, e contanos un poquinho eso. Sí, mira, pois foi na segunda viaxe que fixen, pedaleando, pois estábamos chegando ao Chaltén, que é un sitio bastante turístico, de turismo de montaña. Era o cumpleanos de miña nai, eu quería chegar a tempo para darlle unha chamada, e ali co cambio horario, bueno, había moito vento en contra, que é o problema que te atopas ali no sur, pero cando che digo vento, é vento de que non te podes casi manter en pé. En esto ven un autobús de frente. Para, dá a volta e nos di que subamos, que nos achegan a Tochaltén. Bueno, nos encantadísimos. Un autobús camperizado, xa solo poder entrar en un. Claro. Bueno, cada vez a cousa. É como 3 ou 4 semanas despois, 1000 kilómetros ao norte, volvemos outra vez a estar no medio dunha tormenta horrible, escoitamos pitar por detrás. Miramos para atrás e aí vemos chegar o autobús. Nada, subimos, e coa tontería, quédense hoy, quédense mañana, quédense pasado, pois estuvemos entre 10 e 15 días convivindo con eles nun espacio tan amplio e ao mesmo tempo reducido como un bus. Claro. Bueno, foi unha experiencia brutal, despedímonos, adiós, adiós, adiós. Ao pouco tempo, eles que se veñen para Italia, consiguen nacionalidade italiana, e se veñen para España. Nada, veñan para Galicia. E aquí están, vivindo na miña casa, comigo, somos unha familia agora. Estamos aí empezando un proxecto de restaurar unhas casiñas vellas nunha aldea. A verdade é que cada vez que recordamos a historia se nos poñen os pelos de punta, porque é unha historia moi bonita. Dúas desconocidos que atopei pola rúa, hoxe están vivindo aquí comigo e son dúas personas super importantes na miña vida. É seguro que xa enganchados completamente a Galicia, non? Bueno, estes días, despois de levar casi un mes chovendo, claro, e preguntarme todos os días cando deja de llover, cando deja de llover, eu en abril, con sorte. Pois bueno, non están tan contentos, pero hasta ahora sí que estaban moi contentos, e fora deso están, eu penso que están moi contentos aquí. Sí, sí, sí. Antes, bueno, de pasar ao seguinte sitio, bueno, din por aquí, acabo de volver tamén, de pasar un mes,
Na Argentina, seguro que fala de Purmamarca, Jujuy. Din por aquí, bueno, falan de Argentina que está na ruína, que é moi fermoso. Din por aquí na Argentina, dende o decenio do 1870, chegaron moitos italianos e galegos. Por esa razón que o castelán rioplatense ten unha pronuncia moi particular. Sí, os lugares estes que comentas ti son no noroeste argentino, que é unha esa zona esta montañosa, semidesértica, digno de ir alá. E bueno, da situación económica eu penso, de feito, creo que teñen eleccións este fin de semana, se non me equivoco, bueno, eu que sei, é unha catástrofe o que está pasando e o que vai a pasar. Pero bueno, claro, é algo que teñen que creo que solucionar eles desde dentro. Nós desde aquí non podemos facer máis que acoller cos brazos abertos aos que escapen dalí, porque realmente a cousa está como para escapar, por desgracia. É que tú imagínate, cando eu fun alá, a min por un euro dábanme 200 pesos fai un ano, e agora están dando 1000. É dicir, mira o que se devaluou a moneda, a xentiña que aforran pesos non ten nada, Non non ten ten nada nada, de eco. nada. De feito, é moi estresante. Eu preguntaba, pero vos como facedes? Que eu levo para facer esta viaxe anos aforrando? Non, non, aquí non podemos aforrar, temos que comprar cousas. Compro unha roda dun coche e cando necesito os cartos véndoa, ou merco unha bici, ou merco un coche. É dicir, non poden ter cartos, teñen que continuamente estalos movendo, comprando obxectos para cando faga falta o diñeiro, vendelos e quitar. Claro. É algo que hasta que estás ali e o vives, moi difícil de entender. No, a verdade que é unha situación moi complexa que xa vén de moi atrás e que ten, bueno, solución moi complicada a curto prazo, non? Cambiando de sitio, outro que te quería preguntar, porque sí que, bueno, a min xa así dos vídeos que tes na canle son os que máis me gustan, non? E é do Iraque. Estiveches no Iraque, que claro, é un sitio que non é como ir eso aquí a Italia ou Francia, non? Un sitio que ben neste século tivo xa como quen di dúas guerras, non? Unha comezou ese século, outra agora, bueno, máis recentemente con todo o tema do tamén do Estado Islámico que lles afectou, non? E quería preguntarche eso, bueno, ti estiveches no Iraque e logo estiveches na zona, creo que a zona norte, non? O Kurdistán, Estado Norte, que digamos que é case, case un país independente, non? Entón, primeramente, na parte do Iraque, eso, como decidiches, pois, como dixetes, bueno, pois vou ir aquí. Tomo a decisión e vou ir ao Iraque, que é un sitio completamente descoñecido, sen apenas turistas, e como foi o proceso para poder chegar ali? Pois mira, eu non sei como me chegou unha noticia de que acababan de poñer a facilitar moito a entrada de estranxeiros poñendo un visado ou un arrival, que iso quere dicir que consigues o visado unha vez que chegas ao aeroporto. Non tens que tramitar prácticamente nada antes de ir. E dixen, wow, que interesante, porque acababa de pasar. Entonces eu decía, non, ahora mismo non creo que este entrando moita xente, porque non houbo tempo. Compra o billete e non o penses. Eso tiña eu dentro da cabeza. Non o penses, porque como penses, non o compras. Compreino. E quedou aí, de lado. E segundo, se iba chegando a data, eu seguía sin mirar nada, sin ler nada, porque era como, uff, non quero afrontar isto. Deixo aí. Pero a data achegouse. Achegou. E nada, marchei asustado. Foi o lugar o que máis asustado fun con diferencia. Xa non só polo medo a miña integridade física, senón o idioma. Eu nunca estuvera nesa zona do mundo, non había estado en Irán, nin en, non sei, os países que hai por aí alrededor. Bueno, sí, nin Libia, nin, bueno, ningún Afganistán, país, Afganistán. Siria, etcétera, sí. Siria, exactamente, sí, Libia, onde me iba eu. Bueno, entonces estaba asustadísimo, pero xa comprar o billete non había volta atrás e fun, alá marchei. Que pasa? Que a xente dali é súper, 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 súper hospitalaria e non están acostumbrados ao turismo. Entonces, claro, aínda non teñen esa picardía de quitar un proveito económico do turismo. De feito, lembro que había un grupo de Facebook para os catro que íbamos alá, un alemán, un español, un... E calquera pregunta que fixeras, ao momento tiñas 10 personas dispostas a axudarche a irte a buscar a donde fora. Foi unha experiencia brutal a nivel eso, que che dicía, a nivel, ai, que se me cortou a palabra,
Sí, coa xente, non Coa xente, sí, coa xente. Porque eu pasei días e días sin pagar por comer, porque non me querían cobrar, porque era estranxeiro e querían que tuvera unha boa opinión deles, que contara fora de Irak o boa que era a xente ir aquí, non me cobraban. Fixen autostop varias veces e me recolleron sin problema, invitáronme a casas a comer, a dormir. Ao final xa había que tiña que rexeitar, porque claro, o proceso de que te inviten nun lugar destes, tanto en Irak como en Irak a unha casa, é que tú chegas a casa cansadísimo de pedalear todo o día, sabe Dios cuantos quilómetros, e para eles é unha festa. Entonces chaman os Claro. veciños, os familiares, os primos, e ven todo o mundo, e todo o mundo te quere coñecer, e todo o mundo te fala en árabe, ainda por riba. Claro. E dan as 12 da noite, e dan 1 da mañán, e aí nadie ten tracer de ir deitar, e tú levantaste estas 8 da mañán e estás reventadísimo. Entonces, claro, as primeiras veces é moi moi guai, porque te están metendo na súa casa e ves como viven e che contan e tes acceso a unha parte como moi íntima deles. Claro, Pero cando xa claro. te quedaches en 7 ou 8 casas, que alá si queres, podes te quedar todos os días nunha casa a dormir, xa empezas a rexeitar. E a min esa hospitalidade sorprendeume Sí. moitísimo, moitísimo, moitísimo. O sea, sé que o trato é moi bon, moi cercano e logo supoño que os precios son tamén moi económicos, non? Sí, por suposto. Máis alá de que, aínda que teñas que pagar polas cousas, os precios son baratísimos. Tú podes comer por na rúa, eu sempre como na rúa. Despois te vas a un restaurante, é un poquinho máis caro. Pero por 2, 3 euros, cheguei a comer por menos dun euro. Sí, comes. E comida moi boa, Cociñan. E a pegada da guerra supoño que segue moi presente, non? No día a Sí, día. sí. Eu tardei en poder preguntar, en poder non, en saber hasta onde preguntar, porque claro, é moi difícil Claro. cando chegas a un sitio saber que temas podes tratar, porque tú non sabes hasta que punto esa familia lle afectou a guerra, hasta que punto. E claro, a pegada foi tan forte como que en Mosul, por exemplo, a xente vive nunha cidade que está totalmente destruída, polo menos o Claro. casco antigo. E tú entras nun local a comprar eu que sei, calquera cousa, e está apuntalado, bueno, apuntalado, con paus, estáse caendo o teito, non teñen ventanas, non teñen. É dicir, a vida, fan unha vida normal en unha cidade totalmente destruída. Claro. E iso é como moi, moi. E sonríen, e están contentos, a min chamoume moito a atención. Tamén me cadrou de pasar sin querer por un campo de refuxiados sirio na bici. Entonces, claro, aí xa tes a pegada da guerra tamén do país do lado. Claro. Bueno, aí tamén foi moi. Eu aí sentime un pouco, non estuve moito tempo, nin gravei prácticamente nada porque me fixo sentir moi mal. De feito, toda a xente que vivía nese campo de refuxiados móntase como unha cidade na que teñen as súas tendas, na que teñen os seus mercadillos, na Sí. que cambian, intercambian cousas por outras, e vexe moi poucas posibilidades de sair de aí, prácticamente nunca. Eu dicía, esta xente cando vai salir daqui? Vive aquí, sí, as ONGs traenlle aquí alimentos, pero non vexo a nadie que este fomentando por dar estudios a estes nenos, darlle, Claro. enseñarlles. Fíxome sentir Claro. tan mal que me marchei rápido. E Sí, sí, a sí, pegada da sí. guerra, claro, está, é moi recente, pero Y estánse repoñendo, sí. ¿Y qué tal? Por eso que diste, bueno, se están reponiendo Indalía hai pouco, non? Que tamén hubo alí tiveran xa hai un tempo o cambio de goberno e que parece que estaban avanzando economicamente, que a seguridade estaba mellorando, non? E sí que, bueno, o Gallá, porque ao final é un país que non levanta a cabeza dende hai moito tempo. E non sei como tamén, como é, porque ao final o Irak é un dos deses sitios, non? Que tamén é un berce da civilización. Entón, Claro. como a nivel eso, arquitectónico, cultural, un pouco como viviches? Sí, mira, a min recordábame moito a Exipto. É dicir, cando vamos a Exipto ver todos estes xacementos arqueolóxicos, pois Irak recórdame un pouco, porque ten ruínas de cidades importantísimas por todos os lados. É moi ben conservadas moitas delas. Entonces, en ese aspecto, recordoume moito a Exipto, pero sen o turismo masivo que hai en Exipto. Por Claro. iso a min agora me parece un momento bastante bo para ir a Irak. Eu sei que moita xente, eu digo yo a moitos amigos e lles recomendo ir, e sei que non
sona como un lugar moi arriscado, pero eu sentínme seguro de verdad. O único, bueno, non, tampouco vou a mentir. Eu sentínme seguro, pero sí que é verdad que o exército está moi presente nas ruas, hai tanques, hai controles militares cada 2x3, que é un auténtico inferno, porque, claro, cando eu fun non había prácticamente turismo, e de repente, a quen paran sempre? O que vai nunha bicicleta cunha mochila atada detrás cunhas bridas que non saben nin pa onde vai, entonces cada pouco, eu algún día crucei máis de 10 postos do exército, e te paran, e chaman a alguén, e chega a alguén, e te pregunta a onde vas, de onde ves, ese alguén chama outro alguén, pásate en teléfono, por teléfono co alguén que fala en inglés, nunca sabes moi ben que vai pasar, a veces non te deixan continuar, tens que volver para atrás, todo isto un bici. Claro. Buscar un camiño alternativo, encontras outro posto de vixilancia, igual te deixan pasar ou non, era como moita incertidumbre, sobre todo indo na bici. Claro. Pero sí que é verdade que a nivel seguridade, eu cheguei ao punto de ir a unha cidade sagrada, deixar a miña bici na entrada da cidade, ca carteira, cos documentos, pensando que os tiña no bolsillo, quedaran na bici, con todo na bici, pasar a bici ali arrimada a un árbore todo o día, eu volver á noite e estar tudo ali perfectamente. É dicir, eu non creo que vayan a roubar a nadie, nin a... Pero sí que é verdad que se non estás acostumbrado a ver esa presencia do exército nas ruas, impón moito. Claro, claro. Impón moitísimo. Pero bueno, eu creo que é un sitio que se pode ir perfectamente e que vai a sorprender para ben. A xente que lle guste a historia, sí, sí. Vai flipar. E xa dentro do Iraque, pero falábamos antes eso do Kurdistán, tamén estiveches, non? De feito, nun dos teus vídeos, creo que era o vídeo, era en Erbil, creo que era, na capital, que falábase que era algo radicalmente distinto, non? Co que viras no Iraque, que era como outro país, non? E un pouco como foi a túa estancia ali? De feito, teñen un visado diferente. Tú te cruzas unha fronteira na que te necesitas visado, na que che sellan o pasaporte, cambia o idioma, é dicir, eu cheguei a crucei a fronteira e seguía usando o traductor en árabe e a xente non me entendía. Ostras, que estarei facendo mal? Claro, usan outro, o curdo, que é un idioma totalmente distinto, e neganse a falarche en árabe, aunque algúns supoño que sí que saben. E bueno, de feito, a zona de curda, os curdos están, creo que son en 5 países, pois en Iraque é onde gozan de máis independencia. E, de feito, toda a guerra esta que houve ora fai uns anos non lle afectou demasiado. Aí non chegaron. De feito, en plena guerra, tú podías viaxar ao Iraque do Norte e non ter problema ningún. É unha zona moito máis montañosa, é unha zona máis verde, co sur é totalmente desértica, e hospitalidade igual que abaixo, son super, super hospitalarios. Que máis podo destacar? A nivel igual xacementos arqueolóxicos non teñen tantos, pero a nivel en paisaxes é moito máis bonito. E a cidade, a capital, moitísimo mellor conservada, non? Quer dicir, eu, polo menos, nos vídeos que tiñas, daba impresión, eso, que era como unha cidade, o sea, limpa, restaurada, o sea, que, o sea, daba unha impresión tremenda. Sí, o centro sí. E a presencia policial e do exército nas ruas non é tan grande. Porque a mí o que me pasaba en Bagdad, por exemplo, é que miraba en Google Maps e dicía, ui, aquí hai unha mezquita bastante grande. E chegaba, se estaba todo vallado con alambre de espiños, non podes entrar. Bueno, pois veña, vou descansar hasta este parque. Chegabas todo vallado, alambre de espiños, non podías entrar. E no norte eso non pasa. É dicir, tú moveste libremente por calquera sitio sin problema. Eso a min fixo-me estar moito máis tranquilo e pasalo mellor. Claro. E entrates e saíches dende Bagdad, non? Fun, cando cheguei a Bagdad, a min impresionoume moito. Érame super difícil moverme. Esa presencia que che digo do exército como que me impactaba moito. Entón, unha mañá, tomando o almorzo, busquei un billete ao norte e dixen, vamos ao norte. 10 minutos máis tarde estaba recollendo as miñas cousas e indo cara ao aeroporto a coller un avión para o norte e despois para o sur xa baixei na bicicleta e bueno, alegro-me moito porque me fixo, eu estuve moito máis tranquilo claro. O norte como o sur, sí, o sur impón un pouco. Claro, claro, de feito bueno, o que comentas está me lembrando pois, a xente que coñezo que estivo hai non tanto en Irán,
e tamén en Siria, non? De feito, no caso de Irán, sí que a xente que coñezo falaba que, bueno, que a seguridade era total, que a xente que xa sudaba en todo momento, que quería eso, pois, ser amigo teu, axudaban en todo, comías moi barato, uns xacementos arqueolóxicos super ben conservados, non? E no caso de Siria, ademais, a xente que coñezo que estivo en Damasco recentemente falaban de eso, que arquitectónicamente moi, moi bonito, e logo tamén con unha liberdade religiosa que non ese, bueno, que non se ve dende aquí, non? Que eso podías ver, especialmente en Damasco, falo, en Siria, Sí. que había como moitísima máis pluralidade de religións, eso, pois, moitísimas mulleres sen o velo, o sea, que era como moito máis semellante, digamos, aquí, pero que había, pois, eso, que nun barrio podías ter cristiáns, musulmáns, etcétera, non? Entón, lembrame un pouco, bueno, non sei, no caso do Irak e Kurdistán, se tamén notaxes un sitio ou outro en cuanto á liberdade relixiosa. Sí, de feito estiven no norte nunha cidade que se chama Lalish, bueno, unha cidade, é como un complexo de templos onde hai unha religión que se chama yacidismo, se non me equivoco, Yacirín, e supongo Yacirín, sí. sí. E bueno, a priori sí que sufriron moito durante a guerra, pero agora aparentemente viven en paz. E tamén estuve nalgunha zona cristiana. De feito, lembro-me que a miña peor experiencia en Irak foi con un cura cristiano, a única mala experiencia que tiven. Eu estaba no medio da nada en bici, fuinlle pedir, por favor, non, fuinlle pedir, non. Eu entrei na iglesia, xa estaba montando ali o meu tenderete e veume a botar. E eu, por favor, déxame quedar aquí porque que non teño onde dormir e vai chover de noite e non tiña tenda de campaña. Non, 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 a mí eso non me importa, fora daqui. Bueno, ese día tocoume dormir nunha obra abandonada por aí adiante. Foi a única mala experiencia que tuve con cura cristián. Pero bueno, quero dicir, era un pueblo cristián que vivía aparentemente sin ningún tipo de non sei, de restrición. E sí, non vin. Eu estuve en Ramadán, aínda por encima. E bueno, vías de vez en cando a xente fumando, a xente bebendo. Non eran demasiado extremistas. Xa mudando, a min a verdade gustaría preguntarche moitísimo máis do Irak, pero bueno, e a xente que non se está a ver, pois animala a ver a súa canle de YouTube que tedes aí en común a volta, es unha, bueno, unha serie de vídeos sobre Irak. E quería preguntarte tamén, volvendo a Latinoamérica, que me sorprendeu, tes un vídeo, unha entrevista co presidente, expresidente Mujica, non? Entón, como foi para falar con él, para dar con él? Bueno, non sei se tamén estiveches coñecendo Uruguai. Sí, estive unha semana. Eu non iba para Uruguai, conocí unha rapaza en Argentina, invitoume a ir á súa casa e nada, a la fun. E resulta que Mujica donou unhas terras ao lado da súa casa nas que se construiu un colexio. E a min parecíame moi eu son profe, entón sempre intento visitar algún cole cando vou por aí. E dixen, sería moi interesante. Pois convencín a esta rapaza, pedí un coche prestado que tuven que conducir, que pasei un medo tremendo, e fomos coñecer o cole. E o cole está ao lado da casa. Entonces, nada, acercámonos así un poquinho a esta porta, hai un garda de seguridade, mira, non estará por aí, pero de broma, non estará por aí o expresidente. Non, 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 non. Nada, fomos a coñecer o cole, estuvemos toda a mañán, e cando tal ven o garda dentro do cole, e dime, gallego, el Pepe lo quiere conocer. Eu quedeime negro, blanco. Vetoume a casa. De feito, el cando fai as entrevistas, suele facelas así como nunha garita. De feito, a última vez que estuvo Jordi Évole foi no mesmo lugar no que estuve meu. El recibe estranxeiros, de feito, non fixo unha excepción comigo. Estuvemos charlando tranquilamente unha hora e pico. Bueno, charlando, eu escoitavo así, cos ollos abertos, porque me parecía tan impresionante poder estar con unha personaxe desa índole en persona, falando, escoitando. Eu tiña as miñas dúbidas de se Mujica era así ou era unha personaxe un pouco creada. Non, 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 eu cheguei ali, estaba cos pantalóns de pana, cunhas botas de goma e con un... É dicir, é tal cual o mostran en televisión. E foi unha experiencia moi, moi, moi espectacular. E aparte, non sei onde
Lynch, foi na Canle ou no Instagram, non? Que si que che dixo, non? O sea, facendo referencia de onde estive, como que fai un galego por aquí ou algo así, non? Que che dixera, pode ser. Sí. De feito, dicíalle, pois mira, recórdame moito Uruguai a Galicia, que hai moito verde e moitas vacas. Dicía, non me acordo como foi que se me salín dali así como tan emocionado, como que se me borraron certas cousas. Sí, Pero sí, sí, sí. estuvemos falando de Galicia un rato, estuvemos falando da situación, bueno, que había aquí política e económica naquele momento, da que había ali, como el me contou, non? Como el cando chegou a presidente, tú chegas cunhas expectativas e prometes moitas cousas, pero Claro. tú cando chegas a presidente chocas contra moitas paredes que non podes derrubar. As leis como presidente telas que seguir, e como el Claro. moitas cousas que prometeu non fixo porque non lle permitiron. O único que el intentou, que me decía, era que as embarazadas, como era, quero dicilo ben, que as embarazadas tuveran unha boa alimentación durante o seu embarazo, que foi como a súa máxima loita. Sí. Pois bueno. E que interesante. Aparte, xusto en Uruguai, bueno, hai moitísima ascendencia galega, e ali está a radio en galego que leva máis tempo emitindo, que é unha radio que se chama Sempre en Galiza, que é unha radio en lingua galega, que leva emitindo pois máis de 70 anos sen parar. Eu creo que falaban que era eso, ali, a radio en activo máis antiga, non? Que é unha pasada. Que de Qué feito, curioso. sí, é un proxecto que quero traer por aquí pola Canle tamén para falar con eles. Sí, e non sei que tal é Uruguai de a nivel país, non? Porque eu escoitei de todo, de xente que decía que a nivel paisaxístico impresionante, ou xente que decía que é totalmente horrible. A ver, eu Claro, viña de pa... viña dime. No, digo, para gustos, claro. Claro, sí, eso sempre. Eu viña da Arxentina, que eran unhas paisaxes tan de película que cheguei ali, e eso certamente non o hai. Teñen unha costa moi bonita, teñen a miña capital pareceume moi agradable, o interior conocín pouco, claro, é que eu estuve en solo unha semana, entonces é un pouco difícil Claro. opinar de Uruguai como país, porque estuve en tres sitios. E nos tres sitios que estuve, un é Cabo Polonio, é un sitio moi, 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 moi especial, con unha enerxía moi especial, donde a xente vive sen auga, sen luz, donde a xente vive, cada un chega e monta ali a súa caseta e vive ali, de forma un pouco independente, é así moi hippie. A min é un sitio que me transmitiu unha paz, é unha enerxía tan... Non hai carreteras, chegas andando, entonces hai sitios, pero claro, non tes ao mellor esas fotos espectaculares que subes a Instagram e a xente flipa, non? Sí. Pero sí que é un lugar ao que eu volvería. Sí. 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 E xa, bueno, pasando a outro sitio máis tamén, porque bueno, que me sorprendeu, non? Que, bueno, en África, pois, moita xente adoita ir, pois, a Marrocos, a Sudáfrica, hai xente que, bueno, que pode ir a Kenia, etcétera, non? E ti fuches, eso, a Gambia, non? Se non me equivoco. E un pouco, por que decidiches ir a este sitio? Como foi o proceso para chegar ali? E que te atopaches? Pois non me acordo exactamente por que. Eu creo que, supoño que algunha reportaxe lín de algo, é como cando leo, cando se me pon un país por diante, non sei absolutamente nada del, Xa te créame chama a moitísima atención. curiosidade, sí, moitísima. Entonces eu propuxen unhas navidades ir a Iria. Iria dixo, non, ni de coña, de ir a África, que imos ir a Gambia, ta, ta, ta. Dixen, bueno, e se consigo, pero de broma, se consigo os billetes gratis, ves, e díxome, sí, e consiguen os billetes gratis. Ala, fomos. O bo é que se fala inglés, entonces é un pouco máis sinxelo moverte por ali. E era así a primeira viaxe que facía fora de España en bici. Mercamos unha bici ali nun mercado, pero unha bici bella, non te creas tú que é. E nos botamos a pedalear. É un país super llano, é un país super pequeno, é dicir, ten un río duns 400 kilómetros e 30, 40 kilómetros para cada lado do río. Acabouse. Súper tranquilo. Claro, é un pouco diferente da África que eu conocía, que era Exipto e Marrocos. Aí xa é África Claro. negra, na que hai nenos descalzos, hai xente descalza, hai xente... Pero aún así son moi hospitalarios, ojo. Porque nos Sí. invitáronnos a comer moitas veces. De feito, non me gustaba moito, porque tú non sabías se esa xente, unha vez que tú te ibas, lle quedaba para comer. Porque eles poñen xo mellor a ti sempre. A única silla que había Claro. na casa poñen xa a ti,
o único plato que hai na casa poñencho a ti, e eles depois comen todos ali alrededor da bandeixa. Sai dous cachos de carne, ti comes un, e o resto da familia come outro. Entón, a mí facíame sentir moi mal. Pero é un país que para descubrir a África negra moi recomendable. Non ten eses grandes animais, non ten elefantes, non ten xirafas, non ten rinocerontes, pero eso tamén dache o plus de que te podes mover máis tranquilamente en bici ou en transporte público. É moi pequeniño. Eu, para alguén que se sinta así un pouco aventureiro, 10, 12 días, Gambia, ten unhas playas moi bonitas, que non son nada conocidas, ten algún xacemento así arqueolóxico, eu recomendo, é un país que recomendo moito, sobre todo por esa tranquilidade. Sí. Que sería o principal ali para visitar, a nivel de natureza, arquitectura? Mira, a xente que vai, o turismo que ten, que suele ser alemán, e creo que inglés, van á costa. Ten unhas playas moi chulas e por moi pouco diñeiro podes te quedar, se che gusta o tema hotel, en hoteles de que aquí serían para min inaccesibles, ali por moi pouco diñeiro podes te quedar. Entón, ten unha costa moi chula. Si que é verdade, isto é a parte B, que non sei se chegou a mostrar nos vídeos, que hai moito turismo sexual. Entón, van moitos europeos alá, pois a caza do chavalito ou a chavalita. E tamén o notas que eles tamén están á caza do turista, porque claro, para eles enganchar a un turista implícalles cambiar a súa vida, vamos, 180 graus. E sí que o ves, e sí que na costa un pouco te atacan coa intención de escapar dali. E despois se te vas cara ao interior, todo o que é ao lado do río, atopas tú un montón de aldeiñas polos que non vai demasiado turismo, que son moi chulas, porque é como estar nun documental destes que botaban antes en la 2. Sí. E ves esas calliñas, esas casas de barro, cos techos de palla, ves eses nenos descalzos xogando 50.000 nenos pola rúa, ves esas jaliñas, cabras, vacas que están ali vivindo coa xente, ves non eses baobabs enormes. E claro, eso faite sentir como dentro dun documental. Eu dito, non haber turismo, non nadie che pide diñeiro. Bueno, si, no, perdón, sempre che piden diñeiro, pero non son moi pesados co diñeiro. Claro. Porque iso é algo que se hai que acostumbrar. Eres blanco, polo tanto, eres rico. E realmente ao lado deles eres rico. Entón, vai che pedir diñeiro sempre. Hai os que lle dis que non e te deixan tranquilo e cambian de tema, e hai os que lle dis que non e insisten. Entón, na costa, ao ver máis turismo, tens máis destes que insisten, e no interior, pois non... Non hai moito problema. Transporte público guai, furgos, barato, regalado. Sempre hai así algún sitio onde quedarse, rollo como campamento, casitas, lodge, lle chaman en inglés, que son como casiñas pequeniñas, como cabañitas baratas. Así que é un destino a plantearse, porque sí. Volver dali co espírito aventureiro a tope. Sí. E que tal, a nivel de lingua, porque supoño que tamén ali, como en tantos sitios de África, haberá distintas linguas, non? Como te comunicabas ti, que lingua sabía, e tamén un pouco, pois, eso, a gastronomía, non? Sí, eles falan 4 ou 5 linguas en función da zona na que te movas, pero casi todos falan inglés. Despois teñen, ahora non me lembro dos nombres, non me lembro ahora, pero teñen varios, pero casi todo o mundo, sobre todo a xente máis xoven, fala inglés, porque foron colonia británica. Entonces, para comunicarse non hai moito problema. Para comer, se che son sincero, a mitad do tempo non sabía nin o que comía, porque tú pídelle, eu que sei, eu chego e pido isto, é o que me poñen, eu como, e mitad das veces non sabes nin o que comes. Pero comín bastante ben, que conste. Teñen o río, entón hai moito peixe, e claro. Eu comín bastante ben, mellor que en Argentina. Sí. E logo tamén, algo que che quería preguntar, vou facer dúas preguntas nunha, e é como foi a túa experiencia no Brasil e en México, porque tamén, se non me equivoco, podes estar por zonas menos turísticas, especialmente en México, que ademais chamou a atención, non? Porque
de México, bueno, a xente cando vai, vai con todo pechado, ou a xente que incluso que coñezo que viviu ali, sempre ino ali, nunca saias o circuito dos sitios máis céntricos, non vai ti só polo país, porque sí que podes pasar moi mal, non? Entón, como foi esa experiencia en ambos países? Mira, eu cando me fun a Brasil, pero máis ainda cando me fun a México, a presión que eu tuve na casa, que bueno, o papel de miña nai tamén, ojo, o papel do mal que lo pasa e é totalmente comprensible, porque, Claro. bueno, pero quer dizer, a presión que tuven de seguridade, estás ben, estás seguro, a onde vas? E mira que tal, e mira que cual, e me poñían 50 mil millóns de casos, este mataron, este secuestraron, isto, eu iba un pouco, aunque non fago moito caso a eso, aféctache. Bueno, a única persona que escoitei que mataron foi xusto en Tulum, que é un sitio super Sí. turístico, que mataron 2 días despois de andar eu por ali. Eu cheguei e entrei por Cancún, porque é a zona máis barata para voar a México. Pareceu un sitio horrible, horripilante. Ainda por encima teñen unha plaga de sargazo tremendo, polo que non podías casi nin ir ás praias, porque era como montós de esterco por todos os sitios. Eu vi os precios que pagaba a xente, sobre todo cando me volvín que eu xa sabía moverme. E vi que eu ao mellor fora un sitio por 3 euros e que a xente lle cobraban 50. Por qué? Porque tamén hai un pouco de negocio en provocarlle medo á xente. Porque se tú tens medo, vas a pagar unha excursión e se ti non Claro. tens medo, vas coller o transporte ou o autobús e ir e non che vai a pasar seguramente nada. Entonces hai un negocio do medo en moitos sitios. En México vino moi claro. Eu penso que fomentan que os europeos teñamos medo para que lles paguemos as excursións. Pero, bueno, pasan cousas, eh? Sí que é verdad que non é tan tranquilo como me gustaría decir. Pero, non sei. ¿Por qué sitios estiveces? ¿Por México? Eu estuve en 3 meses. Entón fixen como un círculo saín de Cancún rapidamente, ata a Cidade de México, subín e volvín baixar facendo un círculo. Estuve no estado de Chiapas, estuve no estado de Tabasco, que me encantou e que recomendo a todo o mundo. De feito, cando estaba na cola para o autobús, dinme, señor, no, mira, el autobús para donde iban todos os turistas es allí. E eu, no, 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 que vou para Tabasco. Ah, que era o único que iba para ali. Pero é unha zona moi chula. Estuve en Veracruz, que é un estado chulísimo, precioso, Yucatán, ai, Dios mío, Yucatán tamén está bastante ben, un par delas máis que agora non me lembro, son para os nombres así un pouco malo. Bueno, eu se lle tuvera que recomendar a alguén que lle apetezca ir a México, que non queira arriscar demasiado a vida e que queira estar a gusto, igual Chiapas, che ten selva, montaña, esa cultura indíxena, non, que tanto mola e que está o teño moi presente no día a día. Recomendaría Chiapas a nivel todo, paisaxes e xente. E Brasil foi algo parecido a México tamén. Todo o mundo aquí me comeu o coco con todas as atrocidades que me iban a pasar en Brasil. Non me pasou nada e mira que me olvidei a mochila cos cartos, o pasaporte, o dron, tirada por aí varias veces e nunca me roubaron nada. Eu tamén suelo ter sorte. Bueno, aí estuve na cidade en Río de Janeiro, que foi a cidade máis bonita que eu vi nunca na miña vida. Tamén lle recomendo a todo mundo que queira facer así unha escapada dunha semana e queira ter así unha primeira incursión en Brasil. Río de Janeiro é espectacular. Eu despois fun ao Amazonas. E dende aí baixei todo polo río ata chegar á costa. Parte polo río e parte por estrada. É claro, aí, se eres unha persona aventureira, estás na túa salsa, porque tú imagínate que de repente chegas á selva amazónica. Que pasa? Que, claro, a selva depende se é unha zona de selva vella ou selva nova. Se é selva nova, a vexetación é tan espesa que non ves nada, nin te podes tampouco meter a nada, porque é como está todo moi pechado. Para ver Claro. animais non é o mellor do mundo o Amazonas, a verdade. Porque hai moita vexetación, os animais están escondidos por aí e tú para conseguir ver algo é moi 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 complicado. Pero bueno, a Claro. nivel paisaxe, a nivel eu que sei, esa sensación que tes dentro de te estar movendo por ali, eu teño moito medo ás serpes. Se tes medo ás serpes,
vai igual, porque non é tan fácil velas como se cree. E despois xa na costa, onde desembocou o Amazonas e baixas, hai un par de sitios que eu teño que recomendar, porque non sei porque non son maravillas do mundo, que un se chama Lençóis de Marañenses, que son como lagoas que se forman no medio dun deserto. Entonces cando chove, fórmanse lagoas entre as dunas de area, e cada lagoa ten unha cor diferente, ten unha forma diferente, e dos sitios máis bonitos que eu puiden ver nunca. Eso está na costa de Brasil, onde desemboca o Amazonas. É claro, que sei, Brasil é un sitio para ir 10 ou 15 veces. Eu estuve nun cachiño moi pequeniño, só estiven un mes. Claro. Pero bueno, esa parte é moi asequible, é moi barata, é moi tranquila. Eu a zona esa do Amazonas a recomendo. Quitando a capital. A capital do estado do Amazonas, que se chama Manaus, é o único sitio no que eu sentín medo. É a única cidade na que eu estuve e miraba todo o tempo para atrás, non saín prácticamente de noite, e sentíame inseguro, non me pasou nada, pero sentíame inseguro. E penso que sí que ali pasan moitas cousas. Pero bueno, quitando eso, non, o resto tranquilísimo. E no caso de México, non tiveches momentos esa sensación de inseguridade ou non? Sí, mira, por exemplo, eu lembro-me por Tabasco, eu movíame, sempre me movo da forma máis barata posible. Se non é en autostop, se teño que pagar, fago da forma máis barata posible. Son moi cutre para iso. Entón, por forrar 2 euros, métome 5 horas máis de viaxe. Pero bueno, eu movíame nuns buses moi baratiños e sempre iba para a terceira, porque estaba vacía, eu iba coas mochilas e me era moi cómodo. Pero me chamaba moito a atención que nunca nadie iba para a terceira. E acórdome un día, un rapaz con, non sei que droga tomara, pero iba moi mal, se senta ao meu lado, cando estaba casi todo o autobús vacío. E a mí iso chamoume moito a atención. E sempre estaban como os asentos soltos. Non lle fixen moito caso. E un día, indo cun señor, baixaba nos ordou no mesmo sitio, vexo que onde se sentara na terceira, levanta o asento e saca un fardo así de grande. Non sei exactamente o que tiña dentro, pero bueno, nada bo. Saca un fardo así de grande, me mira, así como con cara de poucos amigos, o jarda, e se baixa. Eu digo, ostra, mira, porque non viña nadie para a terceira. Tu imagínate que sube a policía e debaixo do meu asiento vou con un fardo destes. Como lle explico eu que pinta iso aí? Claro. É dicir, pasan cousas. E en ambos sitios, que tal de gastronomía? Porque ten que ser moi bo, non? México ten que ser impresionante, non? Sí. Eu, cando fun a Brasil, acababa de empezar a comer carne. Entonces, claro, eu estaba que comía un trozo de carne e me sabía, comen moito, comen, para min, bastante ben. Hai un modelo que é como que vas a comer e tú cobranche o plato. Podes botar nese plato todo o que che colla. Entonces, eles vanxe a cobrar o mínimo, botes 3 cousas, caínchas o plato hasta arriba. Entonces, claro, aí montábame cada festín. E, pois, en México, nunca, en 3 meses, cociñei. Fixen unha tortilla un día para uns amigos. Nunca cociñei. Almorzaba, comía, ceaba fora todos os días. E o que sí, bueno, acaba está aburrindo un pouco de que todo envolve nunha tortilla. Nunha tortilla, nun destes que envolven eles os tacos. Nunha fajita deses. Unha fajita, sí, creo que eles chaman de tortilla. Pero comín sempre fora, de un estado a outro cambia moitísimo a gastronomía. Hai máis catacos, a verdade, teñen as súas potaxes, teñen as súas cousas. E comín moi ben, foi onde mellor comín do mundo en México. Sei que sona moi cliché, pero é verdade. Eu comín moi ben, é moi barato. E ali o que máis destaca, supoño, é o turismo de natureza e logo tamén, bueno, arquitectónicamente, non todo o tema de civilizacións, non? Sí. Mira, tú tes as 2, 3 zonas arqueolóxicas super coñecidas, como é o Chichén Itzá e tal, que se queres ir vai, eu sei que alguén que vai a México vai ir ver o Chichén Itzá, porque é unha maravilla do mundo, por moito que eu lle diga que non vai, vai ir igual. Pero despois hai moitísimas ruínas, moitísimo máis bonitas, nas que non hai ninguén, porque os turistas somos así, dásenos a todos por ir ali e imos todos ali. Fartaste de ver ruínas arqueolóxicas, zonas arqueolóxicas prácticamente gratis, prácticamente solo, no medio da selva, con monos aulladores por ali ao arredor. Claro, non é tan fácil chegar, tens que ir con máis tempo.
Pero se eres unha persona que lle gusta eso, eu estuve un, creo que foi en 12. De feito, a miña viaxe continuaba cara a Guatemala. En Guatemala hai ruínas arqueolóxicas tamén espectaculares, pero estaba xa como un pouco saturado. Eu deixei para outro momento e me viñen a... Nese caso, onde me viñen? A Estonia. Do Caribe a Estonia en inverno. Pero se che, a quen lle gustan as zonas arqueolóxicas no sur, hai a patadas. Hai a patadas. E despois, bueno, unha vez que te vas a sitios máis pequenos, a seguridade é moito moito maior. De feito, lembro-me nun lugar que me dicían, isto creo que era aí entre dous estados, e non me acordo como se chamaba o pueblo. Igual ainda me ven. É que teñen uns nombres tan rarísimos, Tlacotucalpetec, cousas así. Entonces, claro, despois para acordarte. E me dicía un señor, preguntaba yo pola seguridade, dicíame, non, non, aquí non hai problema, tiñamos dous malandros aquí que se dedicaban a roubar e le cortamos los dedos. Pero, literal, cortáronlle os dedos. E dixo, ora nos roban, ora piden. É dicir, ali nos pueblos non se leva moito o de roubar. Entón é bastante, bastante seguro. E en que outros, ahora xa non vamos entrar máis, vamos entrar na parte final, non? Pero que outros sitios así estiveches que se saian un pouco por fora do habitual? Vouche preguntar logo por Rusia, pero que sitios estiveches, non? Que diste, bueno, pois isto non é o habitual no turismo que te sorprendeu. Pois mira, sen ir de Europa, o que che decía antes, Estonia sorprendeume moito. A capital pareceume super bonita, é como estar nun conto. Sí, non? Sobre todo se vas con neve, porque para min eses lugares con neve teñen como moitísimo máis encanto. Eu fixen un viaxe dun mes a Estonia, Letonia e Lituania e me sorprenderon e me encantaron a partes iguais as tres. Pero Estonia, se teño que escoller unha, quedome con ela. É un sitio que non é caro, que non temos moi lonxe, que é seguro e que está... Que é interesante é que non vai moita xente. Eu non teño escoitado moita xente que vaia. De feito, un amigo pasou un outro día, estuvo en onde foi? En Lituania, creo que é, na capital, hai unha zona, un barrio, que se autoproclamou autónomo. Entonces puxeron as leis en 20 ou 30 idiomas, e un dos idiomas é o galego. Teñen as leis desa zona Sí. escritas en galego nunha placa na rúa. Sí, penso que vira eso, penso que vira. Sí. Sí, E chamou moita atención. é unha zona que teño ganas de ir, aparte de Estonia, que sí que xa puiden ler varias veces, non? Que dicían que era moi bonito, moi seguro. E aparte, bueno, xa Europa do Leste en xeral, agora cada vez menos, non? Pero sempre tiña así a fama, pois, que non é moi seguro, que non hai moito que ver, non? Eu, por exemplo, que xa, bueno, estivera en Hungría, en Eslovaquia, bueno, logo xa posteriormente tamén en Rusia en 2018, que sempre dicían, bueno, porque en Rusia non vas a entender nada, e ali é todo igual, é moi feo, e a comida moi mal, e a xente moi mala. Eu, sin embargo, foi, eu creo que foi a miña mellor viaxe. Aparte, fun en agosto, tive moi boa temperatura, coa xente moi ben, comín ben, porque ademais en Moscú, claro, tes comida de... Claro, porque Rusia é un país con moitísimas culturas, gastronomías, linguas, entón, de todos esos países que conforman a Federación Rusa, alí tese todo. Entón, claro, xeorxianos, kazajos e todo, non? E a nivel gastronómico moi ben. E logo, claro, a cidade, tanto, bueno, eu estive en Moscova e San Petersburgo, pareceronme moi moi bonitas, e sí que é certo que había cousas, non sei que opinas ti, pero tal que ti estiveches, como pensaba, de todo moi grande, moi monumental, pero moi ben cuidado tamén. Sí, a min me escucha moito a atención o tamaño das cousas, é que todo era, Sí. pero o grande, cada plaza era como un carballiño enteiro. Eu alucinei Sí. e gustoume moito esa Rusia comunista, bueno, comunista, o que a pegada que deixou. O que lle queda, sí. Exactamente, porque está enterrado ali Lenin enfrente a un centro comercial Sí. enorme. Entonces, bueno, pero sí, en San Petersburgo, claro, é a outra parte, a parte bonita, a parte Máis non pija, bonita, non? sí, como máis pija, Sí. máis señorial, por así decir. Eu ali, de feito, se nos ve xente menor de 30 anos,
a Xunta, ou polo menos facío antes da pandemia, que a pandemia paralizaronse moitas destas cousas, organizaba uns campos de traballo, que eu estive facendo un campo de traballo en Rusia, e era xestionado pola Xunta. Saca un montón de prazas para un montón de sitios. Cataluña e Galicia eran os que máis prazas tiñan. Por moi pouco diñeiro, podes te ir... Daquela eran 100 euros. Eu paguei 100 euros por ir a Rusia de días. Pagas o viaxe, pero despois o que é ali, a estancia, pois estará subvencionada, supoño, non sei como vai. E se chaman eso, campos de traballo internacional. Eu estuve vivindo 10 días nun monasterio ortodoxo en San Petersburgo e foi unha experiencia, imagínate tú, brutal. E foi gracias a estes programas da Xunta, campos de traballo. Sí, sí, sí. No, ademais, eu, por exemplo, no caso, non sei, bueno, de Moscou a San Petersburgo fomos no este que chaman o tren vermello, que é un tren soviético antigo, que xa é moi antigo, que vas por toda a noite, non? E foi unha experiencia tremenda, pero logo, claro, que San Petersburgo tes como a parte máis da arquitectura, bueno, máis modernista, etc., que é impresionante, de golpe tes eso, pois o cruceiro Aurora este ali aparcado, un submarino, e logo va a ser todo que o Palacio de Inverno, que é unha pasada, zonas logo pois como moi occidentalizadas, e de golpe pois atopabas, como nos pasou a nós, un pequeno negocio dunha señora moi maior que seguía vendendo, como dende hai 50 anos, rosquillas. Entón ti collías por 2 euros 15 rosquillas nunha bolsa de plástico, riquísimas, un local cheo de gatos por todos os lados, que non coñecía ningún turista, que estaban todos os locais ali, e quero dicir, había como moitos contrastes, non? Pero quero dicir, eu polo menos a mí foi un sitio que sei que hubo por momentos que foi desesperante, porque claro, é todo tan grande que é complicado ti te podes ver isto, pero que ao final non das, ves a mitad porque para ver un museo levache 5 horas. Eu lembro que foi no Museo da Guerra que teñen en Moscú que claro, tiñan ata fragatas, entón levounos ver o museo 6 horas e claro, sí que non podes cumplir os obxectivos. Non. Tampouco podes ir a correr, porque ver as cousas claro. A medias non ten sentido. É mellor que o claro. Que vexas, o vexas ben, e despois claro. Pois xa tendrás a opción de volver, ou senón, pois, polo menos, ves coñecendo de verdade algo, porque senón ves todo e non ves nada. Claro, sí. E xa, entrando, bueno, no final, ademais, bueno, na tua canle vemos todos estos sitios que estiveches, non? Tamén estiveches moito, pois, polo norte da Península Ibérica, bueno, por outros sitios de Europa, tamén por aquí, por Galiza, non? De feito, fixaches esa peregrinaxe, digamos, o Otero Pedrallo de Ourense a Santo André de Teixido. Como foi esa experiencia? Sí, os camiños polo que os fixeron foi Otero Pedrallo, Vicente Risco e Ben Xosei. Eso, saliron de Ourense ata San Andrés de Teixido, escribiron un libro contando pois a experiencia. Anos despois, non me lembro agora que rabia me dá, que debería haber buscado, non sei se teño o libro por aí. Creo que teño eu por aquí tamén. Mira, aquí está. Saliu este libro. Intentaron recrear esa viaxe que fixeran estes tres, pero claro, os camiños que les usaron xa están intransitables, entón claro. A veces é un pouco difícil, pero bueno, está moi ben porque foron un pouco pola Galicia un pouco máis descoñecida, cruzando o interior de Ourense, o interior de Lugo, despois alá arriba en Coruña. Entonces a mí encanta o interior de Galicia, eu son moitísimo máis de río e montaña que de praia, a praia non me di moito. E claro, vas por todos estes concellos que eu descubrín algún concello, pensei que xa non quedaba ningún que eu non sabe, que non souperan da súa existencia, pero sí, o descubrín nesta viaxe. E foi espectacular, pero claro, bici, Galicia... Claro. Non che dá tregua ninguna. Pero bueno, foi unha experiencia moi chula. E outra moi chula que fixen en Galicia tamén foi que teño un vídeo aí pendente, o que pasa é que isto son moitas horas e claro, cando non che dá diñeiro, a veces non das quitado as horas. Claro. Que foi un viaxe dende Meira, donde nace o Miño, ata a Guarda, donde desemboca o Miño, camiñando todo pola beira, que non existen camiños como tal, tens que ir facendo o camiño ti. E foi unha viaxe tamén moi chula a nivel incluso antropolóxico, porque claro, según tú te vas movendo por Galicia,
vas vendo a dispersión das aldeas, é dicir, como están conformadas as aldeas, fan que a xente sexa dunha maneira ou de outra. É dicir, tes as aldeas con explotacións agrarias, onde tes unha casa no medio de 10 hectáreas, alá adianta outra casa no medio de outras 10 hectáreas, alá outra casa, non hai un espazo común para estar os veciños, e ves a unha xente super cerrada. E de repente ves vindo cara ao sur e ves estas aldeas, no que as casas están todas aglutinadas, onde teñen a súa plaza, onde ten... E ves como vai cambiando a forma de ser en función do clima e da e de varios factores. E foi moi, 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 moi espectacular. Pasou unha cousa tamén moi... Bueno, pasaronme varias cousas moi guais. E foi así, con unha mochila, dúas bolsas de comida, porque eu non quería separarme do viño nunca. E sabía que iba a estar varios días sin estar en ninguna vila. Sí. 20 kilos, foi horrible. Foi maravilloso e horrible a partes iguales. Sí, sí, sí. Agosto, ola de calor. Claro, sí. E como ti que és unha persoa bueno, que percorriches moitísimos sitios, non? Moitas veces está a idea moita xente, non? De o que ves a cotí, o que tes aquí cerca, non o valoras tanto, non te sorprende tanto, non? Como cando vas a un sitio que noutro país que é distinto, ti un pouco, pois, eso, que coñeciches tantas linguas, tantas culturas, tantos países, un pouco... cando percorres, coñeces un sitio novo aquí en Galiza, transmítese algo pois que non se transmite en outro lado, outros sitios, ou sintes algo distinto ti como viaxeiro que non sintas noutros sitios? Sí, eu teño un amor por Galicia que claro, que fai que todo o que vivo aquí sexa máis especial. Entonces claro, cando descubro así un sitio novo, ahora, a ver, descubro. Non queda casi nada por descubrir, pero bueno, eu non o coñecía antes, digamos. Aquí claro. En Galicia, sobre todo a Cafurjo, que, bueno, non sei se non nota moito, pero estou na Furjo, porque agora vivo na Furjo. Claro, dame esa libertad de me poder mover máis do que me movía antes, e ir a sitios nos que non son tan turísticos, porque non é fácil quedarse a dormir, e a Furjo si cho permite. Por exemplo, Cuntis. A priori, tú pasas por Cuntis, eu non sei se conoces Cuntis, eu estuve traballando ali no colexo. Ten un casco bello precioso, ¿no? Sí, pero bueno, tú pasas no coche por ali e dices, pues descubrín dúas fervenzas en Cuntis que alucinas. E cada vez que me pasa eso aquí dentro de Galicia, me sinto super, super, super ben. De feito, teño unha libreta onde vou apuntando todas estas cousas. Sí. E tamén quería preguntarte un pouco, pois, eso, sobre eso que tis unha persoa que a ta parte intenta facer un turismo alternativo, non? Estamos vendo estes grandes problemas que hai cada vez máis coa masificación do turismo, todos os problemas que está a xerar. Podemos ver, pois, eso, dende Venecia, non? Pero tamén aquí mesmo en Santiago de Compostela vemos que o turismo de masas está a afectar moitísimo a nivel de danar o patrimonio, pero tamén afectar as vidas a xente, porque centrifica a vida da xente, non? Pero a vez, claro, ese turismo é turismo de xente, digamos, traballadora, non? Que ten accesible ese turismo e pode mover os sitios. Como pensas ti que se pode enfrentar este problema? Ou como faz ti tamén para intentar que o que ti faz afecte tamén o menos posible? A ver... En Galicia, iba a decir, vamos a ter un pouco tempo, pero eu penso que xa temos. Vai explotar o boom do turismo e vai a ser horrible. Non sei moi ben que pasará, pero non sei, a mí non me dá moi boa espiña. Pero bueno, vouche poñer un exemplo moi que se me ven agora á cabeza. As señoras estas africanas que teñen o pescozo así moi estirado. Sí. Eso, probablemente, se non fora polo turismo, xa non existiría, pero que pasa? Chega un turista e paga 5 ou 10 euros a esa familia por ir ver a esa señora co cuello estirado, claro. Entón, cando vai, ya nazca a siguiente nena, desde que nazca, ya van a someter esa tortura para que, no seu momento foi tradición, vale, sí, moi ben, pero ahora mismo probablemente se faja solo por diñeiro. Eso claro. É algo que o turismo fomenta. Eu que sei, en Santiago, como tú comentabas, o centro ahora é inviable. Cando hai cartos de por medio, claro, é moi difícil
é moi difícil atallar o problema. Eu o que intento facer sempre é ser o máis invisible posible. Entonces, no momento que eres invisible, unha, loito moito cando me intentan estafar, para que o siguiente que veñan non se pensen dúas veces antes de estafar. Me quedo na bici, me quedo na tienda de campaña, me ven delgado, me ven pobre. A mí é moi fácil como mezclarme e ser invisible, que é como a miña técnica. Entonces deixar a menor pegada posible no alá o sitio que vou, tanto en todos os sentidos. Entonces, claro, pois, pero claro, eso é se vai unha persona, no momento que empezan a ir 200, como claro, faz? Claro, é moi complexo. E ademais é un modelo de turismo que, aínda que sei que se promove moito, non? E que eu creo que a longo prazo vai... Bueno, a longo prazo non vai traerse efectos negativos. Tamén a moita xente que quer coñecer os sitios, canso, non? Eu, por exemplo, sei que é algo que xa nos últimos anos que estou levando moi mal, pois ir aos sitios, eso, colas interminables, correr de un lado para outro, en todos os sitios, saturado, non? Eu, por exemplo, pois tamén penso, non, en buscar sitios pois alternativos onde podes estar máis tranquilo. Mesmamente aquí, pois eu xa o meu retiro, digamos, os Ancares, non, fuxo para ali porque é un sitio que non está masificado e que ainda podes estar moi tranquilo, pero é certo que é moi complexo porque claro, o sea, hai medidas que se poden tomar e que podes controlar certas cuestións. E outra, sabes, que é moi complexo, porque se tú limitas a nivel económico as cousas, ao final vai servir para que só unha elite que teña cartos poida ir aos sitios. Entón, é moi complexo, non? Como solucionado iso? Sí, hai dous exemplos. Un é Costa Rica, que creo, eu non estiven, pero creo que o fixeron bastante ben. O que pasa é que, claro, é moi caro para preservar todo. Hai que pagar. E Bután, claro. Non sei se che sona o Bután, que non é posible ir por... É un país que está no na cordilleira do Himalaya. Está, creo que entre China, India, Rusia, está por aí. E tú non podes ir por libre, tú tens que pagar. O Estado como funciona como unha axencia de viaxes e pagas unha cuota fixa na que xa tes aloxamento, comida, desplazamento, ali non tens que gastar nada, pero sonche como 100 euros o día. E tú non te podes mover por libre, porque eles non queren que o boom do turismo, queren controlar o turismo. Entonces poden vir tantas personas por mes e esas personas pagan isto. Sí, que sí, pasa? Sí. Que claro, só podes ir se ter diñeiro. Claro, claro, eu creo que aí a cuestión fundamental é que o turismo... por exemplo, en Santiago de Compostela, non se convierta no que do que dependa a gran maioría da poboación deses sitios, non? Porque ao final, se non, eso vai a traer, claro, maior empobrecemento e unha situación máis complexa, que sexa un complemento máis, penso eu, doutras actividades económicas. E ademais, unha cidade como era Santiago, cunha vida tremenda, estáse convertindo en un Airbnb xigante, porque eu ora quero ir vivir a Santiago como estudiante e xa me teño que ir ao Milladoiro. Ou quero Sondalía, quero mercar un piso, é imposible porque están polas normas por Airbnb. Entonces, claro, todo eso desplazou a vida da xente de diario. Sí. Entón, convírtese nun circo. É o que pasa. A mí dame moita rabia cando vexo en Instagram esta xente que vai a un templo budista e se pon a rezar e fai ali a parafernalia, porque iso é todo un teatro. E tú estás sendo partícipe de que todo eso se convirta nun teatro. Se tú queres ver como é o budismo, viste isto máis... Bueno, con eles é difícil camuflarnos, nós, por como lucimos, pero eu, por exemplo, en Irak, eu vestíamo o máis parecido posible a eles. Eu iba a un templo, puñéame ali nunha esquiniña donde fora invisible, facía o que facían eles. Nadie sabía que eu era estranxeiro, porque ademais eu son así moi morocho. E claro, non podía ver como eso funcionaba de verdad. No momento que tú participas en ese circo donde te levan a rezar e a hacerte la ofrenda de la tosa cual e te cobran tanto por eso, tú estás sendo partícipe de que todo se convirta nun circo. Sí, E bueno, eu que sei, para min a clave é ser invisible cando vas a un sitio. Non deixar pegada, non deixar lixo, non deixar, eu que sei, ora con das autocaravanas. É a clave. Comportarte e tamén comportarte como te comportas na túa casa, non? Que logo vemos eso, cousas como Santiago, de subir a escalar a catedral por non sei onde, acampar no medio da Quintana, que viste, claro, son cousas de sentido común.
Claro, é que son, sí, pero cando recibes 100.000 personas, pues ao mellor Claro. a maioría ten sentido común, pero Claro. claro, hai de todo. Chama, o que fan cinco chama atención máis que, claro. Claro. Pero é así, de feito, no de Compostela, que a xente sempre iba aos estudantes a, bueno, vivían en pisos alugados no Casco Vello, agora xa hai moitos estudantes que se están indo a Sigüeiro, a Ames, a Negreira, que é unha barbaridade eso, o sea, Sí, sí, fora de sí. Santiago, non? Entón, hai unha perspectiva moi moi negativa. Eu vivo en Santiago e dame moita pena o que está pasando ali. E a xente dalí está aburrida, eh? A xente que Sí, vive sí, ali e que é dalí sí. de sempre, eu contábache ahora aquí que estamos arranxando aquí na aldea unhas casiñas vellas, a parte dos arxentinos, teño unha amiga, Raquel, que é de Santiago. Me conta e é moi triste, é moi triste que a xente se teña que ir do seu sitio porque se convirte Claro. en insoportable. Claro. Que aí pode estar a parte tamén da solución, se a propia xente do sitio, porque é algo que, por exemplo, en sitios como Venecia non pasou, a xente estaba todo mundo de acordo con como iba todo, porque daba cartos e tal. Sin embargo, en Santiago ahora hai como moita xente dalí, de toda a vida, que di, nós non estamos en contra do turismo, pero queremos un control. Entón, se a xente empeza a presionar, eu creo que tamén pode axudar para que haxe un pouco de maior control, non? Sí. De feito, o problema é que cando te das conta a bola xa é tan grande que é difícil de parar. Pero bueno, Claro, cousas que non se claro. facen. Sí. Xa no final, quería preguntarche, bueno, teño varias preguntas. A primeira é, cal foi para ti de todas as túas viaxes a mellor e a peor experiencia? Non sei se tes algo, quer dicir, a ver, se tes que pensar moito, non, pero se tes algo que digas ti, isto foi o mellor e isto foi o peor. Pois mira, a peor sí que xa teño clarísima que foi dúas veces, foi dúas experiencias que son veñan a ser a merma. Na montaña, un accidente grave no que eu pensei que me iba a matar. Entonces, pois, son un pouco inconsciente, eso sí que é verdad que na montaña hai que ser moi respetuoso con ela, e uno non era. Entonces, tuve dous sustos moi grandes e pensei que iba a morrer e foi horrible. Ora, son máis respetuoso, aínda lle sigo tendo certo medo que intento que non me afecte, pero inevitablemente me afecta. A mellor, eu penso que foi en si o viaxe que fixen a Arxentina, o sur de Arxentina, a liberdade que eu sentín absoluta, total, sin horarios, sin nada. É que foi unha liberdade que eu nunca, nunca, eu cheguei a non saber en que mes estaba. E Sí. esa sensación aquí é imposible de vivir, porque eu aquí vivo, eu teño un traballo, bueno, agora mesmo non teño un traballo con horarios, pero teño uns horarios, teño unhas rutinas, e Claro. claro, poder chegar ao punto de estar a X meses e olvidarte hasta de que mes estás, é como unha experiencia Claro. moi difícil de vivir. Sí. Luego también quería preguntarte tres lugares que recomiendes para visitar que estean un pouco fora dos grandes circuitos turísticos internacionais. Que ti digas, eu recomendo estes sitios. Pois mira, hai un camiño que está irmandado co Camiño de Santiago en Xapón, que se chama, creo que camiño, eu non o fixen, pero teño moitas ganas de facelo e ando aí detrás, que se chama Camiño Hikoku. Se pos camiño irmandado o Camiño de Santiago, apareceche. É un camiño que cruza gran parte do Xapón, pasando por certos templos, e tes un libro parecido a Compostela, pero máis bonito, que che van sellando e que Sí. é como o Camiño de Santiago, pero en Xapón. Supongo. A min pareceme algo moi interesante que non fixen, pero que eu teño jana de facer. Bueno, si eres así medio aventureiro e che gusta a montaña e tal, eu iríame ao estado de Veracruz, en México. Tes a montaña máis alta de centro de América, non, de Centro América, perdón, de Centro e Norte América. Bueno, é un sitio curioso para visitar. Tes selva, tes praia, tes río, tes cultura, hai un pouco de todo. Veracruz. E despois, ahora mesmo, isto xa é así para xente que ao mellor este un pouco máis pirada, eu Sí. non fun, e vexo que xa hai xente indo tanto a Afganistán como a Yemen. É o meu soño na miña vida ir a Yemen.
hasta ahora era moi complicado, prácticamente imposible ir alá. E xa vin outro día, aínda non li nada sobre o tema, pero vin un rapaz, que foi o que me inspirou para ir a Irak, que está alá. A cidade capital de Yemen é, creo que, patrimonio da UNESCO, porque ten os primeiros rañaceos do mundo construídos en adobe, con, bueno, é un Saná, se chama. Buscade fotos de Saná, Yemen. E despois veredes que queredes ir todo o mundo. No futuro, igual como un da voltas, por dar recomendacións de como ir, porque creo que xa se pode ir máis ou menos de forma segura, pero teño que investigar un pouco máis. E aí deixo os estrés. Xapón, super seguro, México, máis ou menos seguro, e Yemen, para aventureiros, de verdade. Tomo nota, eu xa notei por aquí para botar un vistazo logo. Igual no futuro tens que pensarte en montarte unha axencia e levar a xente de aquí a coñecer o mundo, non? Hai unha serie, eu, gracias a Comunda Voltas, coñecín a xente moi interesante, e unha deles é unha rapaza asturiana, profe tamén, que fai un pouco isto, no, nos veráns, fan viaxes solidarias, que en colaboración con ONGs, te levan a certos sitios intentando ser respetuosos con todo o mundo, que a xente que te atenda lá cobre o que ten que cobrar, que levarte a X sitios e que o respetes. Viento Norte Sur, creo que se chama. Estou facendo aquí unha publicidade. En vez de facerme publicidade a miña outra canle, estou ya facendo os demais. Viento Norte Sur. E son viaxes solidarias que poden estar moi, moi interesantes tamén. Eu teño pensado a mellor no futuro facer algo así, pero quen sabe. Ahora estou na aldea, moi feliz, e creo que teño a aldea para polo menos un ano máis. E aparte estás aí cos teus traballos, non? Rehabilitando, sí, intentando rehabilitar casas. Sí, de feito, onte fixo era o aniversario do Comunda Voltas, e inaugurouse Crisquel, que é unha canle onde queríamos contar un pouco como vai ser este proceso de restaurar. Ahora estamos restaurando a antigua escola da vila, non é unha vila, é unha aldea pequeniña. Sí. E despois pasaremos a un forno antigo, a ver que pasa, porque non temos moita idea e estamos facendo todo con materiais reciclados. E xa para rematar, un pouco, pois, futuros sitios que teñas pensado visitar, e tamén un pouco, pois, sí, que lle agarda a, no futuro, non? A canle de Comunda Voltas. Cale do Comunda Voltas agárdalle ir un pouco máis despacio do que foi, porque é moitísimo tempo. Tú ora sabes o tempo que leva estar aí detrás e montar todas estas historias, que é moito. A futura viaxe de Comunda Voltas hai dúas opcións, que colla a bici dende Maside e saia dirección sur, punto planisferio de todo o planeta, non só dirección sur, todo o que poida. Non sei ahora mesmo, había un rapaz co que teño contacto baixando que quedouse en Nigeria. Hasta aí polo menos é posible chegar. Nigeria é un país difícil. Ou ir hacia dereita, dirección, pois, dereita, Xapón. Donde chegues? Donde chegue. Eu non poño un objetivo, é dicir, tiro e cando me aburrín volvo. Entonces, ou dirección sur ou dirección este. Vai ser o próximo viaxe longo de Comunda Voltas. E, bueno, deixanos aquí unha pregunta no Instagram, porque esta persoa non ten conta en Twitch. Bueno, que ti estiveches en Exipto, se recomendas visitalo, porque parece que nos últimos tempos como que está collendo moita fama de viaxe low cost, un pouco, bueno, eso, que recomendas? Eu fui a Exipto e viaxar por libre, como fixen eu, foi un pesadelo. Os últimos días estaba deseando volver. É precioso, eu non cheio quito, pero a zona do río Nilo para min foi un inferno, porque é estar loitando todo o día contra a xente que che quere quitar cartos, sobre todo cando non vas con todo atado. Se vas con todo atado xa non, ainda así tamén. Entonces, para min foi un auténtico inferno, pero sí que é verdad que está a zona dos oasis, que é a zona que está pegada con Libia, Sigua, Dakhla, deserto negro, deserto branco, que son preciosos, e aí non hai turismo, ou non había daquela. E sí que o recomendo, pero que é a zona que conocemos de Exipto, do Nilo, é precioso, eu son un chuquito, pero para min foi un inferno. Así que é barato tamén, sí,
ou non, porque como te estafan tantas veces ao día, xa non sabe, xa non sei dicir. Pero, uf, eu ainda non me reconciliei con Exipto, eh? E mira que tiña moitas ganas de ir. E recoñezo que teñen o que teñen ali, pero, uf, hai que armarse de paciencia. Xa, xa, xa. O cual é un reto tamén, oye, eh? Sí. Din por aquí, bueno, dicían Uruguai é o país máis seguro de Sudamérica. Bueno, eu, por exemplo, que estiven en Cuba, sentín moitísima máis inseguridade en países europeos que en Cuba, non? Que non sentín inseguridade en ningún momento. Eso é un pouco, quer dizer, ainda que logo leva a fama todo continente americano, logo hai de todo, non? Hai países e países. Sí. Paraguai creo que tamén é seguro. Sí. Bueno, pois, pola miña parte, nada máis, vamos a deixalo aquí, porque ao final levamos xa un tempo falando, bueno, estaría moito máis, e nada, pola miña, dicir tamén a xente que nos está a ver, que tedes aí a canle de Comundo a Voltas para suscribirse, podedes ver moito do contido que xa ten e do que virá, e nada, pola miña parte, agradecerte, pois, que aceptaras vir por aquí a conversar hoxe. Sí, eu estou, a min fíxome moitísima ilusión. Sí que é verdad, cando empezamos a falar, eu estaba aquí montando o Samaín, que montamos na aldea, agora montamos un agosto. Claro, facerlles todo o circo para a xente maior e os nenos, estaba tan que non tiña casi tempo para falar contigo, pero fíxome moitísima ilusión. Bueno, o traballo que fai Orgullo Galego é brutal. Porque como chegades á xente xoven, eu penso que, digo xo eu, é Orgullo Galego, sou desos que máis chegades á xente xoven, que ao final é o futuro do galego e da cultura galega en sí. Así pois que, sí. Noraboa. Nada, pois, graciñas para a miña parte, e tamén eso, grazas, pois, por poder viros aquí a conversar. Xa agora queda falado nun futuro... cando teñas novos proxectos volveremos a falar para vir aquí a canle novamente a unha segunda parte e nada, eso, agradecidísimo deixoche marchar, que xa van ser as 11 e nada, e seguimos en contacto. Perfecto, nada, e suscribirse, que vos costa muchísimo suscribirvos en YouTube, non sei por qué, que é anónimo, que eu nin sei quen se suscribe, suscribidevos. Pois sí, aí tedes a canle, suscribidevos, por favor, se alguén non atopa, que me fale por privado nas redes, e xa ya pasou. Graciñas. Veña a ti. Chao.